Uns 450 padaxeiros participarán o 4 de maio no descenso do Miño, a prova de piragüismo máis importante de Galicia e que xa vai pola súa edición número 63. Esta é unha prova ya mítica, en sentido de que é a segunda máis antiga de, de, de España, despois del censo internacional de Belsella. E, bueno, pues, o Club Fluvial está intent, encantado de organizarla. O descenso arrancará ás 4 e media no Concello de Rábade e rematará no Club Fluvial. Haberá dous percorridos, un de 17 kilómetros para as categorías xuvenil, senior e veterano e oito para cadetes. Ambas probas contarán cas modalidades de K1, K2 e C1 femininas e masculinas. A proba conta un ano máis co apoio da deputación que augura un novo éxito. Animar a todo mundo que participe nesta 63 edición, e eh, acompañar eh, a todos os palistas eh, nunha proba que, que esperemos que se o tempo acompaña e o cauce do río tamén acompaña pois pues, eh, sexe un, un éxito de, de participación como sempre, é un clásico de non só da nosa provincia, sino de todo España. O deputado de Deportes destacou tamén o traballo de deportistas, adestradores e directiva do Club Fluvial, en este caso concreto da sección de piragüismo. Por eh, deixarte quedar sempre ben ali onde base, para un diputado provincial de Deportes, que falen e che fagan referencias aos deportistas do Club Fubial, se xa que a, a súa disciplina, por o destacado, por o ben que fan, por o traballo, e sobre todo por a competencia que teñen, pois é eh, sempre moi satisfactorio. Pero o descenso do Miño non se limitará ao aspecto competitivo. Esa xornada o club estará aberto a todos os interesados. Quere hacer ese día, precisamente, el 4 de maio, pois pues, tamén de jornada de postas abiertas para que todos os lucenses e non lucenses nos podan visitar as nosas instalaciones, O prazo de inscripción continúa aberto ata o próximo lunes na Federación Galega de Piraguismo.